No, vamos preguntar por aquí, por exemplo, vostede é usuaria de móvil habitual? Sí. Entonces, por exemplo, cal é a súa contrasinal? Podríanos decir para saber que compra? Había que probar. No. Pero ten distintos contrasinais ou... Bueno, casi que no. Casi que un patú. Ten netos? Sí. É o nome dun neto? No. ¿Esto qué é? ¿Quién es quién? ¿Leva gafas? A ver, pero e detecta que lle entran moitos mensaxes destos raros dun paquete que hai que esperar? O paquete moitas veces é o de hola papá, chegamos a decir, perdí el dir, bueno, que deixen cartas, o teléfono, mándame dinero. Pasa que tamén xa manda pouco, non? Xa non iba a facelo, pero por encima dixeron hola papá, non? Ainda que fora de verdade non mandaba tampouco. No. É mellor que por hoxe non. É o mellor que mode a min directamente e xa está os cartos. Sí, máis acabamos vale, antes. Pero bueno, non sei que consellos lle podemos dar así a xente en xeral a hora destes calotes de mensaxes, que aparte estamos recibindo paquetes todos os días e a veces casi nin miramos, non? Aparte temos un problema que está agora crecendo moitísimo, que é a inteligencia artificial. Se toda a parte esta dos calotes de fillos que chaman os pais para dicirlle que, oye, papá, dame dinero, tal, agora estáse xa dando casos onde utilizan a imaxe do fillo, onde utilizan vídeos ou a voz do fillo para intentar colarse nese, un pouco, colarlle o calote á persoa, non? O que podemos facer aí é intentar establecer como unha especie de contrasinal da casa, non? Algo que solo, como igual que cando te chama o da alarma e che di, son Securitas Direct, dígame usted a palabra clave, pois igual. Bernardo, se che parece podemos ver aí unha serie de consellos, ti non sei que opinas, estamos no certo ou non. Están perfectos. Iso está ben, repasámolos. Justamente. Que significa dubidar? Bueno, imos un por un. No, iba a preguntar que significa dubidar da inmediatez nos procesos. Pois mira, todo este tipo de procesos, digamos, este tipo de estafas, non? Básanse nun principio que se chama enxeñería social. Dentro da enxeñería social hai un dos principios que é que as cousas se fagan rápido, para que ti non teñas tempo a decidir, para que non teñas tempo a pensar. Non podas pensar e sospeitar. Claro, papá, estou no aeroporto, teño que coller un avión. Ou rápido, esta oferta vai durar 3 días, estabas acabando agora. Non pode pensar, é agora mesmo. Exactamente. Se algo é tan rápido, pois dubida, non? Dicía a miña nai, ninguén da dura 4 pesetas. Por que non se debe premer as ligazóns dos SMS? Pois mira, o SMS realmente está sendo un dos meirantes vectores que se utilizan para estafar. Entón, eu sempre digo o mesmo. Se te chega unha notificación da DGT, por exemplo, vai a DGT e compróbao. Non fagas clic, porque é moi probable que ese clic que te está chegando a ti pareza un link que é válido. E che leva unha página que non é certa. Exactamente. Bueno, ten en conta sempre que determinadas informacións oficiais ou do noso banco ou de certas institucións nunca nos van chegar para operar a través dunha SMS, non? Pero poden chegar a través do mesmo SMS de onde te chegan cousas reais, porque a mí isto pasoume. Que unha vez eu tiña un SMS que era verdade, ten vostede unha cita co seu xestor mañá ás 10, que era certo, e despois, desde ese mesmo lugar, meses despois, chegoume. Hai un... como se diz, están sacando 800 euros da súa conta, confírmese vostede. Era do mesmo. A mensaxe anterior era ten vostede unha cita co seu xestor. É que hai, digamos que a tecnoloxía, cando se crea moitas veces, non se pensa en crear dunha tecnoloxía segura, pensa de crear unha tecnoloxía que funcione. Aquí xa non nos vamos a meter en cousas técnicas, non? Pero pódese decir que a tecnoloxía dos SMS ten a característica de que ti podes facerte pasar por outro número. Ou sea, que eu podo mandar un SMS e que parece que chega doutro número. Totalmente. Totalmente. E que parece que chega do número real. Sempre un pasiño por diante. Xusto. Bernardo, temos aí máis consellos. É que estaba o barullo no público, non sei se anda David con alguén que tenga... Consellos ao público. No, estábamos aquí falando que a veces car de tráfico casi é mellor que te estafen que non ir á página de tráfico de verdad, pero a veces perdes... Aquí alguén por aquí, por este lado, recibiran así alguna cousa rara de tráfico, ti traballache... Mira, ti, por exemplo. Sí, moitos enlazos de tráfico sabendo que non tiña multa ninguna. Pero tes coche, polo menos? Sí, teño coche, teño carné. Vale. Por supuesto. E algunha vez tiveches a tentación ou xa dende o principio te dices conta? No, porque o teléfono marcábame si era spam ou non era spam. Claro, porque ahora os teléfonos xa empezan a avisar tamén, non? Que a tecnoloxía vai como un atrás do outro, non? Xusto. Como gato e o rato. Xusto, tal cual. Tal cual. Pero isto que non debemos facer nunca. Nunca
Nunca. A ver, realmente eu sempre digo o mesmo, que é intentar, vou dicir o que vamos facer sempre, que é intentar estar sempre cun modo un poquinho paranoico, non? O que, entón, facemos a contraposición. O que non debemos nunca de facer é confiar. Vale, confiar cegamente en todo o que estou vendo. Recomendando aos galegos que sexan máis desconfiados. Exactamente, pois é o que nos toca. Bueno, e que ás veces toca, e senón que yo pregunten a persoa coa que imos falar de contado, esa veciña de Cercedo Cotobade, que respondeu este luns a unha oferta de emprego nunha plataforma. Ela non tiña nin idea de que estaba sendo vítima dun cibercalote. Non sabemos moi ben como se produciu esta estafa, pero polo que ela conta, pois, un anuncio que parecía totalmente inocuo, respondeu e a partir de aí empezaron a pasar cousas estranas que a levaron a un punto en sentirse absolutamente estafada. Penso que xa temos comunicación con ela, non? Moi boa tarde, Celia García. Hola, buenas tardes. En que consistía exactamente ese calote, esa estafa, y en qué momento empezaste a desconfiar? Porque al principio parecía todo normal. Sí, yo contacté con ellos un martes, el día 9. La oferta era una oferta normal, horario normal, sueldo normal, todo lo normal. Yo como iba con prisas, que tenía, bueno, hacer unas gestiones, no me percaté. Pero al día siguiente me mandó un mensaje diciéndome, al final el trabajo se empieza el lunes. Y yo ahí ya desconfié, porque es raro que una empresa, si te necesita inmediato, que te cambien a otro día. Y entonces le mandé un mensaje diciéndole, bueno, pues si le parece bien, quedamos allí en la nave el viernes y me explica cómo va el trabajo y tal. Y no tuve respuesta, le llamas por teléfono, el teléfono está apagado, fuera de cobertura. Y entonces yo revisé bien los mensajes y fue cuando me di cuenta que habían abierto 2 líneas. Y llamo a Movistar y Movistar me verifica que las líneas sí están abiertas a mi nombre. Entonces les dije porque ata ese momento en que ti ves esta viraxe, non, na maneira de actuar que teñen, tiñas facilitado previamente unha serie de datos persoais cos que eles podían operar, efectivamente, non? Que lles facilitaras? Tarjeta sanitaria, de DNI y lo de los puntos. Celia, é normal un anuncio do teu sector nunha plataforma de segunda man? Sí, es muy normal. Claro, non lle fixo desconfiar o modus operandi porque sí que habitualmente existen este tipo de ofertas. Celia. Sí, en Mil Anuncios, tú vas a Mil Anuncios, picas en transporte y en transporte marcas Galicia y empiezas a ver. Puedo decir nombres de empresas importantes que realmente están aí e existen e que trabajan de la misma manera. Sí, que é a maneira habitual de facelo, por iso ti tampouco desconfiaxe, non? Manel, que penso que che quería preguntar algunha cousiña. Sí, se a única comunicación que tiveches foi a través de mensaxes ou chegaches a falar físicamente con alguén? Yo hablé físicamente con él por WhatsApp. Pero por mensaxe, non? Non de voz. Vale, claro, porque isto tamén é algo... Llamada de WhatsApp. Claro, é algo típico dos ciberestafadores, non? Que nunca soen dar a cara personalmente, non? No, videollamada, ni eso no. Claro, neste caso, Bernardo, que é o que non se debe facer? Que é o que non tería que facer Celia? Que chegamos a un punto que xa non é o que hai que facer, non? Porque estamos moi expostos, sabes, en xeral. Entón é moi difícil aconsellar realmente para cada un dos supostos. Probablemente Celia, aí, obviamente, agora, como se di por aí, a tren pasado, pois podemos dar os consellos que queiramos, non? En teoría, compartir os datos tan íntimos. Non, é que non E a mí o que me chama a atención, perdón, de todo isto, xa non é que Celia des eses datos, senón que con eses datos podas abrir unhas contas de liña telefónica e que chas abran. Incluso pedir microcréditos en moitas empresas, destas de que ata 3.000 euros. Simplemente co DNI, coa tarxeta sanitaria. Porque un DNI é super fácil de falsificar. Claro, pero un DNI pode estar exposto por aí, o que sei, no BOE, non? O DNI dunha persoa. Exactamente. Pois me quedo moito máis tranquilo, mira ti. Pois, Celia, xa sentimos que tiveras unha experiencia tan traumática, ademais, pois por algo no que poderíamos ter caído todos, porque é verdade que non foi unha falta de cautela pola túa parte, senón que souberon imitar ese modus operandi para que non desconfiaras, e agora chegan os problemas. Seguiremos pendentes de como evoluciona este caso, e graciñas polo teu testemunho, porque sempre axuda a que outra xente non caia no mesmo calote. Sí, porque el problema es que llevan 5 personas estafadas. Efectivamente. Pois a mensaxe queda clarísima. Moitas grazas, Celia. Muy bien, gracias. Coitada. Podría facer unha pregunta, Bernardo?
Claro. E aquí as compañías non se lles debería tamén tirar un pouco das orellas, digo, as telefónicas, as de contratación de luz, de servizos, de créditos, para que se aseguren de que as persoas son... Totalmente, pero sí que é verdade que moitas veces poñer eses límites pois entorpecería un pouco o proceso de contratación, non? Se nos despois para pedir o que sea unha liña de teléfono temos casi que ir aí físicamente que nos vexan a cara, pois, quer decir, todo ten os seus pros e contras. Estou de acordo contigo. Teléfono importante, estou de acordo contigo, que sí que é verdade que moitas veces os procesos son demasiado automáticos para darse de alta e para darse de baixa, xa veremos, non? Pero sí que é verdade que estás trasladando moitas veces esa responsabilidade, pois o mellor o currito de turno que está detrás da, digamos, da liña de teléfono ou unha tenda, digamos, isto debería escalar, debería ser todo moito máis seguro e difícil, pero estamos dando pasos, eu penso, na dirección adecuada. Somos neófitos todos.